O Concello de Boiro vén de publicar a convocatoria de dúas liñas de subvencións, unha para deportistas federados e outra para clubs e entidades. Ascenden entre as dúas a preto de 73.000 euros. 9.450 euros que son para os deportistas que antes comentaba, para os deportistas federados, e irían 63.050 para os clubes do noso Concello. Isto demostra unha vez máis que o Concello de Boiro aposta firmemente por o deporte no noso municipio. Cada vez estamos incrementando esas axudas. Non son estas as únicas axudas en materia deportiva que impulsa o Executivo boirense. Xunto coas subvencións nominativas, escolas deportivas municipais e actividades de verán destinan máis de 420.000 euros de orzamento á promoción do deporte. Se a isto lle añadimos pois as subvencións nominativas que todos os anos reparte o Concello de Boiro tamén. Este ano incluiremoslas nos orzamentos do 2024 cunha cantidade de 211.858,50. As escolas deportivas municipais que o Concello de Boiro desempeña durante os meses de outubro hasta maio, cunha cantidade de 102.487,82 euros, e os veráns deportivos tamén, xulio e agosto, que tamén os rapaces poden disfrutar dos deportes que eles prefieran. Temos previsto destinar unha cantidade de 34.332,37 euros, o cal fai un total de axuda directa aos nosos deportistas, tanto a deportistas individuais como a clubes deportivos, de 421.178,69 euros. As bases desta nova convocatoria xa se poden consultar na web do Concello. As subvencións a clubs van destinadas para financiar gastos federativos, seguros, salarios, así como gastos de xestión, formación ou derivados de desplazamentos para participar en competicións. No que respecta a deportistas, poden solicitalas os de idades comprendidas entre os 9 e os 23 anos, empadroados en Boiro e co licencia en vigor. Dispoñen de 10 días hábiles para presentar solicitude.